Bueno, Miguel, un análisis del partido de hoy que ha terminado de la manera más amarga, ¿no? Para los intereses del Club Deportivo Lugo. Sí, está claro, non? A verdade é que estamos doídos, estamos fastidiados porque, bueno, queríamos conseguir esa victoria que levamos tanto tempo buscando e a verdade é que, bueno, o equipo competiu, intentouno, pero é verdade que non nos salen as cousas, que tamén, bueno, vir aquí é unha saída complicada e o Oviedo pois é un equipo moi completo, moi competitivo e bueno, creo que demos a cara, que estuvemos dentro do partido durante os 90 minutos, pero bueno, quizáis cando tiñamos que dar ese pasiño adiante e ir a empatar o partido, pois veo esa xogada desafortunada que bueno, tamén nos impediu un pouco pois buscar o empate e a verdade é que, como digo, pois fastidiados porque queríamos dedicarlle esa victoria á afición e bueno, como che digo, pois é unha pena, non? Pero nos toca un compromiso en casa contra el Málaga, ante la afición y, como decías, obligatorio el tratar de dar absolutamente todo para ganar, ¿no? Sí, está claro, non? Creo que a nosa xente pois leva sufrindo con nós durante todo este ano, sobre todo, e a verdade é que temos moitas ganas de dedicarlle unha vitoria, de que vexa que o equipo quere, que competimos ao máximo, e bueno, como che digo, pois poñer o foco nese partido, en dalo todo, en intentar ganar e competir os 90 minutos ao máximo nivel para, bueno, dignificar esta camiseta e bueno, sobre todo eso, dedicarlles esa victoria pois a xente que tanto nos apoiou e que tanto leva sufrindo este ano, non?